Este ano está a triunfar os postres individuais con forma de froitas como os que temos aquí e sacamos como novidade exclusiva para o Día da Nai estas tartas que van nunha caixiña cunha cuchara tendes que romper o chocolate e... Iso como se fose crema catalana, non desta? Exactamente. Doulle coa culler, podo darlle algunha destas? Veña, pois esta que pon mamá, a ver se non comer, está. Raquel, e sin avisar. Ai, claro, mira. Mira, mira, iso. E agora? Que maravilla. ¡Hala! Veña, agora que xa foi a maratón. Espectacular, non? Bravo, tío. Sí, pois toma. Por que le vas a torta, Raquel? Torta en caixa, pois. Mira, hai Tengo de tres pinta. sabores distintos. Xusto que están probando eles É é de de avellana. Ten chocolate, avellana, praliné de avellana, leva... Tendes que coller hasta o fondo, porque no fondo ten un crujente e un Se colle bizcoito. como superficialmente, Este Raquel, de aquí é de Andares. pistacho e Entendes? frambuesa. Aí está. E facémolo tamén de froita da paixón e frambuesa. Pero que original, non? Oh, Esta que rico. presentación. É sorprendente, porque levas a caixiña e logo, pois ademais participa todo o mundo aí, tú, coa culler. Isto dos postres individuais, as sobremesas individuais, está moi de moda, ven directamente Está de moi- París, a que sí? exactamente, sí. Temos as redes sociais cheiñas de fotos deste tipo de sobremesa froitas. e de doces. A verdade é que a factura é espectacular. Levan moito traballiño? Sí, son postres que se fan por capas, entonces primeiro tes que facer a confitura, bueno, vas facendo por partes, entonces sí que, bueno, leva Mira, bastante esta traballo. rosa. Qué Igual é un bonita. petisco pequeniño que colleces, Marcos. favor. No, para Ese mí todo muy esto bueno. no. Fuentes, No, prueba que esto. solo quería probar un Proba poco. esto que é unha delicia. Pero proba qué esto. animalia. Proba eso. ¿Esta de qué era? Ese de avellana. Avellá, leva chocolate. Estes realmente están agora mesmo moi de moda, están triunfando de cara ao Día das Mamás. Está Sí. rico, É un detalle bonito, non? Levalo así nunha caixiña. Nunha caixiña, vai nunha caixiña tal, aquí irían 4 a escoller. Sempre deixamos Que hai escoller. sabores distintos, non? Sí, mira, por exemplo, o limón é de limón, Vale. a frambosa é de frambosa, o corazón branco é de mango, Ai, que rico. Qué rico. outro é de choconata, e logo temos a froita da paixón Sí. con framboesa e pistacho Con framboesa. a froita da paixón é ben rosa, bonita, que bonita. Ese é moi rico. E saben a eso? Saben a eso. Podemos A abrir algún deles, cal me Podes- recomendas? Entre a framboesa e o de pistacho e framboesa. Eu Voulle son dar moi a de rosa fruta. que a vexo moi bonita. Pistacho e Pero frambuesa, da mágoa abrila, Dá pero... moitísima pena. Mira, Raquel, ti non te deixes levar por Raquel e por Marcos porque estes van probar todo, ao final. Eu son como Ai, que eles, chulo. eu probaría todo. Sí, eu vou probar ese porque estamos aquí, esto é sobremesa. Ese que sabe, Raquel? Ese é está pistacho e buenísimo. framboesa. Pistacho con... Queres probar ti, Juan Piñón? Sempre. Eu estaba pensando, Raquel, Delicioso. que un doce sempre é un agasallo maravilloso, non? Para o Día Sí, da Nai, sí. pero aí tamén podemos demostrar un pouco o coñecemento que temos das nosas nais ou das nosas aboas, non? Sí, claro, a maior parte da xente escolle os sabores en función do que a elas Claro. lles encaixan. Porque, bueno, non a todas nos gusta o mesmo. Bueno, na repostería, isto sempre pasa, pero en ocasións especiais entendo, Raquel, que moito máis, e vexo que ti fixeche los deberes porque a presentación é fundamental. Sí. E todas estas sobremesas que son tan estéticas e tan bonitas que dan mágoa comelas, é verdade, non? Sí, dá Queda mágoa bonito. comelas, pero o máis importante é que non son só bonitas, que senón mira, están que moi están boas. saborosas. Sí. Sí, señor. Que o que leva por fora aquí? Esa é unha capa de manteca de cacao con chocolate blanco e un pouquiño de colorante. O colorante é o de fora, verdad? Pero o papar inteiro, Marcos, é que xa estaba Que xa vendo que un tardaba en desastre. caer. Para nada, é para ver que sí que cae do lado da... A ver, A lei de Murphy, sí. Raquel, ti como empezache a interesarte por isto da repostería e a leválo a tan altísimo nivel? Empecé cando naceu a miña sobrinha, quixenlle facer unhas galletas decoradas para o bautizo, e a raíz de aí empezamos a profundizar, a facer cursos. Empecé sobre todo con tartas de fondant e con galletas decoradas, e logo fomos ampliando. Ahora temos unha gama moi grande de chocolates, bombóns, bueno, un pouco de todo. Sí, vemos tamén galletas, non? De chocolate, moi ¿no? divertidas. Sí. Este de chocolate. É de chocolate, moi ben. A ver, moita Fixo xente aí como uns que... botóns o que anda aí, que maravilla. Sí, para comer. A ver, moita xente na casa que estea pensando, bueno, pois que estas cousas tan elaboradas e con tanto traballiño detrás, igual se nos van un poquinho do presuposto, pero hai para todos os petos. Quero dicir, o detalle, por exemplo, se eu quero chegar o domingo a miña nai e levarlle unha frutiña destas, que son ben bonitas, de canto estaríamos a falar? As frutas saen a 9 euros. A 9 euros cada unha? Cada unha. Pues está súper moi ben, económico. e despois, bueno, hai de todos os prezos. Sempre temos Vale. unha variedade moi grande. As galletas, por exemplo, son máis baratas, hai nas desde 4 euros. Hai de todos os prezos. E por encarga ou...
As galletas témolas sempre, galletas, bombóns, sempre temos na tenda para que a xente poida coller. O que nos encargan sobre todo son as cestas, que eso sí que nos dan eles o presuposto. As cestas son esas como as que ten aí Juan? Sí, esas facémolas baixo pedido. Bueno, a xente pode nos decir quero unha de 50, quero a de 20, quero a de 15 ou quero a de 200. En función do presuposto que nos den, vamos las Adaptades un pouquiño. Sí, Qué pero chulo. estamos falando de cartos. Escoitaxe o que dixo? 9 euros. Teños ahora duro. Válidos, está rico, E digo yo que a mí non me gusta... Maravilla. A ver, xa temos un doutor, vamos pasar despois de visita Home, co tens que doutor traernos Balboa. ao doutor. No, pero xa si un día temos que celebrar e temos que tirar un pouco do doce, incluso pasarros co doce, facelo de verdade, facelo con cousa rica, con cousa boa, e ademais que vos traballades con froita de verdade, entendo que produto de Home, as proximidade. calidades notase que Claro, son de primeirísimo nivel. Moi ben. Non vos cortedes, ¡Qué rico! Que está todo boísimo. Ahora, o malo é decidirse, Raquel. É que Sí, está o eso é nivel complicado. do que tomamos ao mediodía, Esto está moi rico. Qué maravilla. Moi rico, moi rico. Raquel, moitísimas grazas, A vos. Sepades que todas estas maravillas podelas atopar en Los Postres de Kelly, na Coruña. Na Coruña, E ademais non Aí podía ser mola outro la xeito, casa. en Rúa Panaderas, non? Sí. Ah, vale. Que me he traído.